Nunha vila con tanta tradición musical como Noia non podía deixar de conmemorarse o Día de Santa Icía cunha ampla programación. A 48 edición da Semana Musical contará con 3 xornadas de concertos nun marco incomparable como a Igrexa de San Martiño. É un entorno moi agradable porque estamos na Iglesia de San Martín, onde xa a entrada no pórtico os músicos están anunciando que a música vai a ser a protagonista. Ten unha acústica preciosa e o traballo da coral desta xente da asociación é inmenso. Fixeron un traballo para conseguir todos estes grupos tan interesantes como conservatorio, grupos de música e corales. A programación dará comezo este venres, día 21, co concerto a cargo do coro, orquestra e banda do Conservatorio de Noia. O sábado será a xornada dedicada aos corais, nas que xunto coa anfitrioa actuarán a Polifónica Aurea Canta de Barbadás e a Coral Polifónica de Cariño. O peche do ciclo será o domingo cos dúos Xesta e Nan. Este ano o Conservatorio vai meter o grupo de orquesta dos pequenos, tamén metido cos dos maiores. O Día das Corales, pois, bueno, ese día xa é un día solamente dedicado ao canto coral. Ven unha coral de Ourense, de Barbadás, a coral de Cariño e nós. Nós temos unha pequeniña sorpresa, e nunca mellor dito que pequeniña, porque van cantar nenos pequenos con nós este ano. E despois o terceiro día, son dous dúos, que son, o primeiro son o dúo Nan, que son dous chicos daqui de Noia, un violinista máis un guitarrista, e outro é o dúo Xesta, non? Sí, perdón, dúo Xesta, que son dous chicos de Vigo, tamén, unha chica máis un chico, que tocan o violín e máis o piano, que eu penso que tamén vai estar moi bonito. Todas as actuacións darán comezo ás 8:30 da tarde con entrada libre.